menos branco ou marrón. Ah, non, sabes? Certamente que isto non é preocupante. Agora mesmo tomaré medidas. E de quen é esa galiña tan rara? De Lourenzo, señor alcalde. Moitas grazas por informarme. Porteira. Bo día. Leva isto cantóns a Lourenzo, por favor. Estimado señor Lourenzo, debido a que a súa galiña é moi rara, véxome na obriga de solicitarle que entrare o antes posible no concello para que a revise un veterinario. A ver se pode facer algo para que sexa como as demais. Atentamente, o señor alcalde Manolito Listón. Por favor, Lourenzo, non entres, que xa van matar. Pois claro que non aborto, claro. Lévalle isto canto antes. Lévalle esta carta ao alcalde Manolito Listón na miña parte. Quería de certo e galaba con mil honores o seu amiño Lorenzo non canta caracá e viste de pluma branca por iso na autoridade se te. Ai, veciños e veciñas, lévolle unha carta ao alcalde Manolito Listón de parte de Lourenzo. Quérenlle quitar a galiña azul. Non! Non pode ser! Non! Non canta caracá e viste de pluma branca por iso na autoridade. Lourenzo envíe esta carta. Grazas. Estimado señor alcalde Manolito Listón, véxome obrigado a non cumprir o que me pide debido a que se deberon reproducir dous errores. Primeiro, a miña galiña non é rara, son diferente. Segundo, nin ela nin eu desexamos que sexa como as demais. Así, é ben bonita e simpática. Atentamente, Lourenzo.